Que tal? Moi bo día. Gracias por estar unha semana máis aquí en Desde el Retrovisor. Ás veces, pois, cuns convidados ou con outros, a linguaxe ou entendernos, pois, prima dun xeito ou doutro. Estou aquí no Alto, estou, sí, en Pontevedra, dende o Miadoiro de Monteporreiro. Dámonos cita co persoaxe desta semana. Quen é? É Isidro Vidal. Pois aquí, entre o medio da natureza, como non, xa estou con Isidro Vidal. Moi bo día. Moi bons días. Músico, compositor, docente, algo máis que se me esqueza? No, en principio, por aí vamos deixalo, que é o importante. Bueno, este novo curso hai novos retos, como sempre. Teño este ano, bueno, rebaixei un poquinho as escolas de música, porque duplicamos alumnado en moitas delas, non? E, bueno, máis ou menos sigo me movendo polas mesmas provincias, por Ourense e Pontevedra. Estou no Centro Superior de Música de Galicia, que está en Valga, que impartimos o título superior de Instrumentos da Música Tradicional e Popular de Galicia. E logo, pois, estou na Academia Cairos en Vigo, na Escola de Música de Boborás, na Escola de Música da Limia, en Xinzo de Limia, e logo estou tamén en Carballiño nunha escola propia e en Leiro nunha asociación cultural. Decíamos que estamos no medio da natureza porque estamos en Pontevedra, que ainda que hoxe non dá clase por aquí, está de camiño cara a Vigo, así que todo cerquiña. Por eso que de fondo tamén se escoita, así que perdoade, porque se escoita, bueno, pois a xente que, como non, está por aquí, por o parque. Sí, efectivamente estou en Carballiño, montei unha escola fai, non sei, agora, igual uns 4 ou 5 anos, e, bueno, é unha escola que me queda ao lado da casa, e onde imparto música tradicional, desde gaita, pandereta, percusión tradicional, un poquinho de todo. Dentro destes instrumentos, con cal te quedas ti? Sin duda sempre coa gaita. É o instrumento co que levo toda a vida e vamos, co que máis me sinto identificado. Levo desde os 7 anos, foi a primeira vez que empecéi. Un setembro de, se non recordo mal, de 1993, máis ou menos. E desde esas, pois, non cambiei. O sea, sempre sin aí gaita. Logo fun aprendendo outros instrumentos, non, para ampliar un pouco tamén a miña formación, acceder tamén a outros tipos de músicas, pero sempre, o sea, o instrumento principal sempre ha sido a gaita. E por qué? Que o que ten a gaita como instrumento que, bueno, pois que a ti che fai vibrar? Pois non o sei, a verdade. Levo desde tan pequeno que como algo que xa forma parte de min, non? É como unha extensión máis do corpo, por así decirlo. Non sabría dicir que é a maxia que ten, pero sí que é algo co que, bueno, levo camiñando tantos anos que eso, é unha extensión máis do meu corpo, case. Bueno, agora visiblemente tamén o vemos, pois, cunha palleta, non? Sí, tamén. Que non se diga. Claro, si, non, aparte, a palleta está, o sea, funciona. O sea, foi unha palleta que fixo un compañeiro de clases e dixen, podías facerme aí un pendiente con unha desas palletas, tal, e dixen, bueno, pois fagoche con unha destas e eso, se algún día me falla pois nalgúna romería, pois xa teño unha palleta para intercambiar aí na gaita. Xa vedes que é un home con recursos. Sempre que tes recursos. En tempo de Covid, un home tamén reinventándose. Por que o digo? Porque creo que decíamos antes que foi en 2018 cando te propuxeches facer unha composición diaria, nada menos tamén, e unha composición en gaita ou en que instrumentos? Principalmente era para gaita galega. Algúnha ocasión que fixen para small pipes e gaitas de outros países, non?
pero bueno, sí, principalmente estaba centrado na gaita galega. Como surxe, mellor dito? Como surxe? A pregunta máis difícil de todas sempre. Digamos que eu necesitaba unha vía para que a xente, pois, o sea, o público que non se dedica, digamos, casi profesionalmente, por así dicilo, non? O público da pé puidera chegar a coñecerme, non? Sí que antes deste proxecto, pois, había intentado outros, non? Como, pois, tivera unha canle de YouTube, onde falaba de gaitas, de gaiteiros, tocaba música, pero daquelas non funcionaba tamén como hoxe en día funciona YouTube. E entón, pois, fora unha idea que desbotara. E, pois, isto fora o 1 de xaneiro, 1 de xaneiro de 2018, pola mañá, dixen unha composición diaria. Vamos a facer unha composición cada día. Dixen isto, igual sí que hai máis xente que o plantexe facer, pero é algo que che require estar aí todos os días facendo. Entón, dixen, non creo que haxa moita xente que vai a querer facelo, non? Que o poida facer, seguramente hai un montón de xente, pero que o vayan a facer realmente non hai moita xente, sabes, aí con esa tesón e tal. Entón, pois, realmente foi casi, o sea, entre comillas, non, por unha cuestión de casi de marketing, de decir, vamos a facer algo que me poida dar a coñecer a un público máis grande. E aparte que, bueno, a mí o de compoñer pois é algo que levo facendo xa moitísimos anos e algo que me gusta tamén. O sea, se estou aburrido, non teño nada que facer, pois collo un papel pautado e me poño a escribir algunhas notiñas tamén. E como foi, Isidro, ese resultado desa composición diaria? Pois, se non recordo mal, sei que habíamos superado as 100.000 descargas no cómputo global de todas as obras, non? Porque sí que daquelas tiñamos a través de Google podíamos xerar como un número de descargas, non? Ahora xa non, porque Google bloqueou ese apartado que tiña, pero sí que habíamos chegado a eso, a superar as 100.000 descargas no cómputo global. E despois, pois nada, a nivel de medios de comunicación, prensa escrita, radio, televisión, o sea, a verdade que foi increíble. O sea, a axuda que me brindaron promocionando o proxecto foi increíble. Porque eu creo que tamén foi un punto moi importante en que, bueno, tamén se me puidera coñecer e ese proxecto se coñecera un pouco máis lonxe, non? Porque sí que é certo que solo en redes sociales, pois, vale, movíase ben, pero ese impulso de, pois, da televisión de Galicia, Radio Galega, que sei, Faro de Vigo, La Región, La Voz de Galicia, e logo máis, que non me acordo xa todos, porque a verdade que foron bastantes medios de comunicación, entón tamén axudaron un pouco a darlle peso e consistencia a este proxecto. Co cal foi un bo marketing, non? Sí, a ver, ao final sí, foi unha campaña, eu creo que bastante exitosa desde o meu punto de vista, non? Que eu tampouco non estudiei marketing en sí, non? Que teño así algúns coñecementos, pero bueno, eu creo que como unha campaña de marketing a nivel musical, pois foi bastante importante. A raíz da cal me saliron, pois, eso, concertos, incluso alumnos, incluso fora de Galicia, que era o tema que tamén buscaba un poquinho, non? Poder ampliar as miñas clases online, que daquelas pois daba moi pouquiñas, e conseguín pois chegar a países como Estados Unidos, Israel, América Latina, varios puntos da xeografía española, Portugal e así. Entón, vamos, eu estou enamorado dese proxecto, porque foi o que me fixo estar aquí abaixo a subir pois un peldaño máis e poder conseguir acceder a moitas outras cousas tamén. Te víamos por Chaves, pois participando tamén no que pois a universidade e demais concertos. Foi iso ou que foi? Ou xa estaba? Realmente en Portugal empezaron a coñecer a través deste proxecto, non? Pero sí que foi a miña entrada en Portugal, a entrada real como Isidro Vidal foi outra, foi un vídeo que había grabado. Non recordo se foi en 2018 cando a compuxen ou en 2019, pero había escrito unha canción para a gaita no que utilizaba loopers, non? É dicir, eu tocaba e con un pedal que levaba iba grabando o que tocaba e logo iba tocando por encima deso, non? Esa canción a escoitou un produtor que pasou polo estudio de casualidade e dixo, eu con isto podo facer algo. Non? Entón, este produtor que fixo foi levarse todas as pistas das gaitas e facer unha versión de música electrónica. Entón, eso me deu pé pois, a firmar cunha discográfica de Cataluña
que incluso chegamos a firmar unha cesión musical para distribuirla en México. Que foi como, wow, sabes, en plan, unha discográfica de México acaba de firmar coa discográfica que teño aquí para distribuir a miña música, foi unha locura, non? E iso foi o primeiro que editamos, non? E despois foi cando editei a versión esta primeira versión que era grabando con loopers, non? E todo isto. E cando editei, un amigo de Portugal, o sea, ahora amigo, daquelas non nos coñecíamos, pois escoitouna, viu o vídeo e me chamou, o sea, no momento me escribiu por redes, en plan de, mándame o teu teléfono, por favor. Chamoume e creo que foi dúas semanas despois ou algo así, estaba tocando en Portugal, en pleno confinamento, que era cando a fronteira entre Galicia e Portugal ainda estaba pechada, que fora un Cristo, porque recordo, así como anécdota, a máis simpática, no GPS non indicaba que a autovía estaba cerrada. Entón, o GPS mandábache por autovía. Tú non podías ir por autovía, entón ibas pola Nacional e che iba como sempre redirixindo a autovía. E ao final acabei cruzando Portugal por unhas pistas de terra. Ata que me parou a policía de Portugal en plan de, que fas aquí, non? Que, bueno, levas o contrato de traballo do concerto, entón non pasou nada, ¿no? Pero sí que foi así a anécdota graciosa, porque estuve como media hora en plan de non sei onde estou, este camiño non leva a ningún sitio, e ao final, pois, aparecín en Chaves, non sei como, sabes, non sei como foi. Pero sí, esa foi realmente foi como entrei en Portugal, non? E a raíz dese concerto xa veu todo, xa veu, pois eso, impartir masterclass en Chaves e en Porto. Logo tamén estuve unha semana en Chaves, que estuvemos, xuntaron aos gaiteiros, digamos, novos, máis importantes de Portugal, e me convidaron como, digamos, asesor externo, alleo a Portugal, porque querían establecer un pouco os mínimos do que sería o plan de estudios de música portuguesa. Entón, eu, como en Galicia estou traballando no Centro Superior de Música de Galicia, onde impartimos titulación oficial de gaita, pois dixeron, bueno, vamos a traelo como asesor para que él nos diga pois un pouco como funciona ali e o que podemos facer con todo o material que les teñen ali, non? Foi un orgullo porque eso, estás nun país que, aínda que sexa Portugal e para min é a miña casa, porque non vexo casi diferencia, pois bueno, ao final é outro país e pois estás poñendo así un gran de areo para que a gaita pois siga un pouco evolucionando, crecendo e conservando as tradicións tamén. Bueno, eu cando desde o goberno dixeron que había toda esta a COVID e que nos iban a confinar, eu dixen aquí todo o mundo vai estar na casa, non van ter clases tampouco, en moitas ocasións, non van ter moito que facer, non? Entón, realmente, o primeiro que fixen foi, xusto antes de que nos confinaron, foi anunciar que tiña máis plazas disponibles de clases, non? Porque dixen, bueno, vou estar aquí moito tempo solo, vou aproveitar e traballar e entreterme, polo menos, non? Porque ao final, eu que digo, o traballar no que me gusta, para mí non é dicir, en plan, teño que ir a traballar, é como, teño que ir a traballar, que guai, sabes? A mí me gusta moito, pois iso, dar as clases de música, non? Entón, paralelamente a todo isto, o que dixen foi, bueno, vamos a facer proxectos por 15 días, porque como non sabíamos canto íbamos a estar, eu dixen, bueno, 15 días polo menos vamos a estar, e seguramente máis. Entón, os primeiros 15 días realicei un proxecto de composición baseado un pouco no que era o Composición 365, pero solo de 15 días. E eso tiña unha novidade que era, eu publicaba durante 15 días as partituras de forma gratuita, pero eu estaba en contacto con gaiteiros que tuveran o título superior de música tradicional de Galicia ou estuveran estudiando, e logo entrei en contacto con alumnos do Conservatorio Superior de Música de Oviedo, que tamén teñen a especialidade de gaita, e entón o que fixemos foi que, digamos, eu escribía un día unha canción, a publicaba e o día seguinte algún deles pois a gravaba e a compartía en redes sociales, non? Un pouco para tamén que non só fora compartir a partitura, non? Sino pois tamén pois que outros gaiteiros que tamén están pois estudiando ou que xa remataron, pois que tamén tuveran ese punto de visibilidade, non? De dicir en plan de, bueno, pois aquí toda esta xente está estudiando, non? Se está formando dunha forma académica, por así dicirlo.
E logo, bueno, ao pasar eses 15 días, dixen, pois, a ver, xa levo 15 días con isto, non vou botar un ano como outra vez, porque ao final isto acaba aburrindo a xente, non? Entón decidín cambiar e darlle a volta a todo, e creei un proxecto que se chamaba Desbroce Tradicional, que realmente non é un proxecto que eu inventara, sino que está basado na música que tocaba Xosé Marentes. Para min, Xosé Marentes, eu casi diría que dos gaiteiros que máis me ten influenciado, a pesar de que non o coñecí nunca personalmente, pero sí que a través das súas grabacións, non? El facía moitas improvisacións e variacións, non? Tú escoitabas tocarlle unha muñeira e non sonaba igual que o resto de gaiteiros, sempre tiña ese punto de personalidade, non? Entón, a mí é algo que levo moitos anos traballando, e decidín, pois eso, dicir, vale, pois vou facer o que facía Marentes, con música tradicional. Entón aí dixen, necesito un nombre, e o nome máis adecuado era Desbroce Tradicional, non? E a verdade é que foi bastante potente porque funcionou moi ben. E eso, foron durante 15 días, tamén colaboraron amigos e compañeros de profesión, entón foi pois, tamén algo moi bonito, non? En plan de eu grababa na miña casa, ou outro amigo grababa desde a súa, logo xuntábamos todo, sabes, e o compartíamos. Entón, pois, tamén foi, eso foi un... Eu creo que, bueno, nese momento no que tú non podes sair da casa, non tes relacións sociais, pois tamén foi un punto de unión de decir, vale, non estou aquí solo, non? Teño xente coa que podo compartir música, aínda que sexa en diferido. Unha vez pasou estes 15 días, dedicaime un pouco a pois, facer directos, non? Pois, algúns días pois, facía masterclass en directo, outro día simplemente tocaba as músicas que me gustaban, ou facía pois unha lista e dicía, bueno, facedeme peticións e pois facía un día un directo e tocaba pois as músicas que a xente pois quería. E logo xa rematou o confinamento e xa volvemos un pouco á normalidade das redes sociais que tiña o antes, non? E retomas tamén, non nos podemos esquecer, que xusto no confinamento aí ás portas quedou un disco parado ou varado. Pois mira, o disco estaba para editar na primavera de 2020, non? Que foi cando foi o confinamento. Entón, claro, cando chegou todo eso foi en plan, paramos. De feito, desde esas teño pagado ata a fábrica. Non, a fabricación de disco está pagada, pero non está aínda feita. Porque xa estaba todo a punto de sair, non? Tiñamos todo, xa tiñamos máis ou menos unha ruta previsible de concertos, pero con isto pois tuvemos que parar. Logo, cando se abriu un poquinho, os concertos serán pois para os que somos, como digo, eu son un pequeno autónomo, porque non traballo con discográficas nin produtoras de momento. Entón, pero entre medias tes tamén un sello, non? Por aí... Sí, eso foi un pouco tamén en relación de decir, quero sacar a miña música, quero distribuíla eu e quero, o sea, ter un poquinho o control de todo, ¿no? De a donde vai cada cousa. E como a música que eu fago non necesita, por exemplo, distribución en FNAC ou en no Corte Inglés, non? Nadie vai ir comprar aí. Normalmente a música que eu fago non la compran casi directamente a nós, non? Pola experiencia que eu teño, entón, pois, me sale moito máis rentable a día de hoxe, pois, autoeditarme, non? Crear o meu propio sello e vender todo desde as miñas plataformas, non? Entón, bueno, claro, tuvemos que parar todo e eso, cando volveu un poquinho todo a funcionar, iba lento, porque ao final as administracións primaban en moitas ocasións as empresas e non o pequeno autónomo. Entón, claro, moitas veces era difícil pois, presentar un proxecto e dicir, vale, eu presento un proxecto cun grupo solo, que é o meu grupo ainda por riba, non? E eso, claro, logo, por outro lado, chegaba unha empresa con 20 grupos e dicía, mira, teño esta plantilla, tal, a ver que podemos facer, non? Entón, claro, era moi difícil competir. Entón, o primeiro ano sí que o intentei, en 2020 intentei, ainda foron saindo cousiñas, de feito, nese verán eu debín ter uns 5 ou 6 concertos, máis ou menos, entre Galicia e Portugal. Fixen tamén algunha incursión en México e Andalucía, en festivales online, porque ainda non se podía viaxar daquelas, que nos abriu portas a, pues, igual en 2023 ou 2024, pues, poder ir a Latinoamérica, ¿no? Que un pouco que estamos tamén estudiando. E nada, logo, por exemplo, este ano
claro, ao final, cando ves que te baixa un poquinho o que son os concertos, pois empecé a coller máis clases, e, vamos, este verano tomei de vacacións, que foi en plan, despois de un ano traballando de luns a sábado, mañá, tarde, noite, pois foi como, mira, me merezco aí, pois, eses meses de vacacións. Pois estamos retomando o disco, estamos, ahora mismo, de feito, estamos quedando para ensayar, non toda a banda, vamos como por partes para ir preparando un poquinho o que sería o directo, non? Estamos traballando en novos arranxos, e xa estamos pois un pouco coordinando a ver posibles fechas pois, para a presentación do disco, para ver cando pode sair o disco ao mercado, e xa facendo unha previsión de 2023, de, bueno, onde podemos ir tocar, onde queremos ir tocar, e estamos empezando pois a retomar un poquinho os contactos todos outra vez. Xa vedes que non para nin demasiado, nin pouco, nin nada. Ainda menos mal que tomou algún día pois tamén para esas vacacións. Nos aquí pois, temos sempre un apartado moi especial. Temos tempo de retrovisor, porque sin él pois tampouco habería programa. Vamos a investigar a ver que pasa. Isidro, cando te miras no retrovisor, que ves? Cando me miro no retrovisor, que vexo? Pois, unha pregunta difícil, non? Creo que vexo unha persoa que sigue crecendo, que non ten límites, no sentido de que sempre estou aprendendo cousas novas, xa non só da música, senón da vida, non? E que, bueno, vexo unha persoa que loita, non? Que sempre está intentando, pois, conseguir un poquinho máis, non? Aínda que moitas veces coste, non? Pero, bueno, creo que podría ser eso, igual o que vexo, non? Porque, como el vendía, alguén que está aprendendo tamén importante na túa carreira, que é, pois, construción de instrumentos, bueno, de gaitas. Non sei se algún máis por agora, pero eu quedeime con gaita, non? Sí? Gaita, sí. Nesa parte, Isidro, consideras que é importante, básico ou non, ou algo máis, saber de onde saen realmente as notas, non, nesa construción? A ver, eu creo que xa non só como músico, senón como docente, saber como funciona o instrumento, é dicir, saber como se construe, por que ten a forma que ten, como poder solucionar problemas que teñen a veces os instrumentos, que dis tú, en plan, non sei que pasa aquí, por que ten este problema, non? E cando empezas a investigar, ves un poquinho, sabes como se construen e tal, pois xa dis tú, vale, pois igual aquí temos un problemilla, non? Con isto, ou podemos solucionar desta forma, que moitas veces non é unha cuestión de que a gaita este mal construída, simplemente que, pois a veces, cos cambios de tempo, no, cos temperaturas, a humidade, pois moitas veces a madeira está viva, entón a madeira pois está en movimento sempre. Entón, a veces, dis tú, vale, aquí pois hai demasiada calor, pois podemos solucionar este problema con isto, desta outra forma, non? Ou coa humidade o mismo, non? Entón, eu creo que é importante, desde un punto de vista de que necesitas moitas veces coñecer o medio co que traballas, non? E, sobre todo, no meu caso, que pois son docente tamén, pois creo que é importante para poder transmitir tamén aos alumnos en plan de, pois mira, isto ten esta forma pois por isto, e se nos dará un problema de isto ou isto, pois podemos solucionar desta outra forma, non? Porque ao final coñeces o instrumento, non? A miña relación coa construcción non é a nivel industrial ou comercial, por así dicirlo, non? Eu non fabrico para outra xente, simplemente foi algo que me gustaba, sempre quixen aprender a construir o meu propio instrumento, pero sí que ten esa parte de decir, en plan, quero aprender como se fai isto para saber como poder solucionar igual algúns outros problemas ou como poder mellorar para facer outro tipo de músicas, non? Pero eso, sin ningún tipo de visión comercial, ou polo menos por agora, non teño esa visión de decir, en plan, vou montar un taller, de momento non, o sea, sí que teño para facer instrumentos na casa, non teño o meu torno, as miñas ferramentas, pero non o teño plantexado de forma para comercializar. Para saber algo máis, pois como docente, como músico en sí, e bueno, ao final tamén é algo básico. Saber, eu creo que sí, non? Todo depende tamén da inquedanza que tú teñas, non? E logo, pois, a ver,
se a túa a intención coa gaita é pois tocar pois eso, música tradicional cos teus amigos, tal, pois igual tampouco te interesa moito. No sentido de tocar, non? Pode te interesar porque tú teñas inquedanzas de aprender, non? Pero bueno, se te dedicas eu creo que como un profesional, eu creo que sí que sería necesario, desde o meu punto de vista, polo menos, aprender como se fabrica o instrumento para, bueno, para ser mellor, non? É dicir, ou poder, pois eso, a un alumno pois transmitille algo máis. Non só en plan de, mira, esto se toca así, sabes? Non, é dicir, mira, aquí pois isto ten esta forma por esto, ten este diámetro por este motivo, non? Se tú tuveras un problema porque hai X temperatura ou tal, pois podemos modificalo así, ou se queres buscar outro sonido, como cambiar o sonido do teu instrumento, non? É algo tamén importante. E cando te aburres, entre comillas, de aburrirse, porque non sei que teñas tampouco moito tempo, pois gustache ou decides, no, tirar por a composición. Con que te quedas? Ca composición, ca música, o sea, tocar ou ca docencia? Tivera que elixir, facer música en directo. Por Para qué? min, Porque... non o sei. Non sei por qué, pero é no punto no que me sinto máis cómodo. E como que o meu corpo e a miña alma están en puntos diferentes nese momento, non? Non sabría dicilo, pero para mí é unha experiencia vital, non? É dicir, é o momento máis que igual eu sou máis feliz, casi, por así dicilo. É máxico. Sí, é que é difícil describir, non? Porque cando eu subo a un escenario, eu non estou pendiente de hai unha persoa no público ou hai 100 persoas. Eu non estou aí realmente. Sabes? Non estou en plan de contando a xente. Estou disfrutando a música. Sabes? Por eso digo, para mí é como estar nun plano totalmente diferente. Como se o corpo e a alma se separasen nese momento. Entón me quedaría ca música en directa se tuvera que escoller algo. Espero non ter que escoller nunca entre unha cousa e outra, porque a min dar clase pois tamén é algo que me gusta moito, non? E espero poder combinar ca música en directo igual que a composición. Xa vedes que nos quedan esas ganas de que empece a soar en directo, non? De que poidamos ver, de que poidamos pois coincidir e a ver como, bueno, pois como o sinte. Agora que se coñece un poquinho máis, quizá pois, bueno, pois alcance a ver esa, como diste, esa separación, non? Esa separación e unidade ao mesmo tempo. Claro, eso sí que non o sei, non? Desde fora non sei se se ve porque é o que digo, eu son... Sempre digo que son unha persoa que bueno, pues, que son unha persoa tímida, non? E na que logo moitas veces non se... exteriormente non se aprecia eso, non? Entón sí que eu no escenario estou así como moi recollido e moi... Sabes, estou como disfrutando do que eu fago e que o resto dame igual. Sabes, en plan de... Eu si vou facer música porque a mí me gusta o que fago e para disfrutar eu, non? Entón, pois eso, eu ao final estou aí encerrado. Non sei se desde fora se veu, non? Pero, bueno, eso podemos convidar a xente a que veña aos concertos cando arranque a xira e logo que valoren, en plan de... Pois eu aquí vin a separación del hombre e el alma. Tamén como alguén che escriba e se note, fainolo saber, Sí, por favor, sí. Que non se diga, polo menos. Isidro, non sei se queres apuntar algo máis sobre a túa traxectoria máis cercana, o que este por vir, a quen nos este vendo. Pois a verdade é que non sabría moito máis que dicir, non? É dicir, eu son feliz co que fago e creo que se podo igual aportar algo é que a xente intente pois buscar as cousas que lle gusten e que loite por elas e que intente vivir do que lle gusta. Moitas veces non é posible, é algo que, bueno, a algunhas persoas pois eu considero que teño sorte de poder dedicarme ao que me gusta porque son feliz. Entón, pois, nada, que convido a xente de que intente pois loitar polo que realmente lle gusta. E case o que diría, máis que falar de min, case así diría eso, non? Que creo que é máis importante igual que o
igual o que fago eu. E sobre todo vendo como vai hoxe en día a sociedade, non? Que parece que todos temos que ir por un camiño e se non vas por aí eres como un bicho raro. Pois xa vedes, con esas verbas, creo que nada máis que decir, darche as gracias por ser parte Gracias do a vos. retrovisor e simplemente, chao. Adiós. A sonada desde el retrovisor.